Máis de 3 millóns de euros foi o que investiu a Deputación na campaña de rebacheo que ven de rematar na provincia. Nos últimos meses, 100 operarios e 54 máquinas melloraron con rego asfáltico as estradas provinciais. E o que se vamos facendo é aumentando cada ano, pouco a pouco, a cantidad de aglomerado que vamos botando nas carreteras e rebacheando e reparando aquelas que durante o inverno, dado a súa mala construción, se estropean e aparecen baches importantes. A Deputación complementará o plan de rebacheo co aglomerado en quente daquelas estradas onde o firme está moi deteriorado. Tamén reporá sinais en todos os concellos que o necesiten, independentemente da súa cor política. O aglomerado en quente o que tratamos é de evitar que ese deterioro sea de ano a ano, que senón que dure, teña unha duración no tempo, a inversión é moito maior, pero vamos a conseguir que outros 100 algo kilómetros máis das carreteras da nosa provincia pois estén en perfectas condicións para ver se chegamos nun plazo razonable aos 2.000 kilómetros, e ao 50% da red viaria provincial que este en perfecto estado e que é aquela que ten unha maior intensidade de tráfico e que tamén ten máis deterioro porque ao ter máis tráfico tamén se estropean antes. A institución provincial mellorou ata o de agora o firme con aglomerado en quente de máis de 1.000 kilómetros da rede viaria.